Bueno, vimos aquí esta granxa de urgencia porque lle está subindo moita espuma, non? Eles, vale, por X razóns que eu conozo do tipo, bueno, entón, aquí se toma a espuma, aquí ainda, bueno, aquí ainda está baixiña, pasa, quieta vaca. Entón, se seguimos para aquí, ainda pasa vaca, pasa. Seguimos para aquí é onde di que ten máis, vale? Por razóns que eu conozo, aquí ten máis. Eu xe expliquei cal é o motivo, non? A ver, as vacas aquí están ao seu gusto, pero mira, aquí xa se empeza a ver espuma, mira, aquí non hai, pero mira, antes vamos a aplicar de aquí para diante, de aquí para diante, vale, así xa lle queda tamén de... Vamos, dalle, non vedes como está a espuma, así xa lle queda tamén de testemunho, para decir, mira, eu boteiche aquí, ademais, por cando te preguntei canto traer, dixécheme trouxera a mitad cada outra vez, vale, pois iso, mirad aquí como está. E sei que leva, mirad, e sei que leva sacando purín 2 cubas cada día para baixar esta historia. Bueno, pois é así a cousa. Así está cheo, vale? Sobre todo así, é aquí por onde vamos se vai aplicar, que está bastante cheo, vamos ir agora fora, quieta, vaquinha. E aí, aquí, mira, aquí, como xa está, como xa non ten parella, xa se ve como sale, é desborda, non? E aquí, por exemplo, isto está unido, non? E aquí, pois, está ao mesmo nivel, o líquido está ao mesmo nivel, pero aquí vese que a espuma é moito máis baixa. Eu xe expliquei cal é o motivo de que el vexa esta diferencia de espuma, non? A pesar de ter o líquido ao mesmo nivel. Vale, pois iso que vamos facer é aplicar aquí o controlador da fermentación heteroláctica e iso, para que así teñan as vacas estean mellor, vale? Entón vamos aplicar a modiño con moita precaución para que vaya a través da parrilla e non evite que a espuma estea en contacto coas vacas. A ver se nos deixan pasar estas. A ver se nos deixan pasar. As vacas están rendidas aquí, Están rendidas. Veña, pasa. Vamos ademais ver como está a fosa fora, que nos dixeran. Preguntei, a fosa como vai? Porque foi onde ia botar a primeira vez. E dixo, na fosa, pois, ao mellor ves ferver un pouquinho pola mañá, pero nada, está controlado. Entón vamos ver a fosa como vai. Sí, a fosa está muerta. A fosa está muerta. Vamos ver por aquí, a mellor. Bueno, aquí é o que botaba o leite, aquí é onde dixame que era onde botaban o leite. Pero bueno, iso está moito máis controlado aquí. Está moito máis controlado. En principio está ao mesmo nivel ca dentro. Aplicou o controlador de fermentación heteroláctica. Vemos agora como está a historia. Aquí xa non había espuma, o sea, vai baixar progresivamente máis e máis ao largo do tempo, pero xa baixou agora de momento, vale? Pero vai baixar máis e vaise evitar, aquí xa había moita antes, e vaise evitar, vale? Entón, vimos por aquí, antes aquí había bastante, e agora estaba bastante baixa, non? Vamos, vaca, vamos. Pasa, vaca, pasa. Dios, é iso, aí é como xa baixou isto.
tamén se botou algo por aquí.